Óreos, patrimonio cultural e inmaterial. Na Galiza hai construcións misteriosas que atravesan séculos, gardando segredos e tradicións. Os hórreos, antigos celeiros de pedra e madeira, son máis que simples depósitos de cereais. Pero alén das lendas, cal é a verdadeira historia destas estruturas únicas? Hórreo, cabaceiro, cabaza, cabazo, calostra, calustra, canastro, caustra, prión. Son moitas as denominacións coas que son coñecidas estas construcións tradicionais que forman parte da paisaxe galega, mais tamén presentes en lugares tan dispares como no norte de Portugal, Asturias, Escandinavia, Xapón, os Balcáns ou Nova Zelanda. Hai indicios de que os hórreos teñen a súa orixe antes da chegada dos romanos a Galiza e representan unha das construcións rurais máis icónicas do noso país. A súa denominación máis frecuente está no termo latín horreum, que significa almacén para gran. Feitos de pedra, madeira ou unha combinación de ambas, erixidos para guardar alimentos, cereais principalmente. Foron deseñados de tal forma que o seu contido este aillado da humidade, do chan e fora do alcance dos animais, especialmente dos roedores. De feito, dos elementos máis frecuentes do seu deseño leva o curioso nombre de tornarratos. Nas diferentes tipoloxías dos hórreos aprecianse elementos comúns como o feito de estar levantados do chan e dispoñer dunhas ruñuras para permitir a ventilación. Alén dos tornarratos, outras partes do hórreo serían a cuberta, a cámara, os soportes, as terminais, as sobrepenas, as doelas, os esteos ou a soleira. En Magalofes, unha pequena parroquia do noso concello, atopamos un conxunto notable de hórreos, testemuñas vivas do rural galego. Ademais da súa importancia funcional, aínda que moitos xa están en desuso, estas estruturas son patrimonio cultural. Desde a Asociación Veciñal de Magalofes levan un tempo facendo un importante traballo para a conservación destes elementos arquitectónicos. Para preservar e divulgar este patrimonio foi creada a Rede Hórrea, un proxecto que conecta os hórreos máis emblemáticos de Galiza e promove a súa conservación. A través desta iniciativa, estas estruturas seguen a ser valorizadas e estudadas, garantindo que a súa historia non se perda no tempo. Sexa polo seu valor histórico ou polos seus misterios, os hórreos continúan a marcar a paisaxe e a identidade galega. En Magalofes e por toda Galiza, cada hórreo conta unha historia. Conservémola!